que tal todo? Moi ben, a verdade. Ti que tal? Ben. Moito traballo, pero ben. Genial. Bueno, algunha pequena novidade sí que teño. Sí. Marta e eu estamos namoradas. Como? Estamos namoradas e queremos vivir xuntas. Estás de broma? Por que te sorprendes tanto? Pero de que Marta estamos falando? Marta, a túa parella. Bueno, a túa exparella. Pero estás de broma. A ver, as cousas entre vós non estaban moi ben e ela e eu empezamos a falar e unha cousa levou a outra, Pero claro. que pollas me estás contando? Non sexas ordinaria, agora entendo a Marta. Podes saber desde cando pasa isto? Pois non xo sabería dicir, non haberá moito tempo, 2 anos e medio, 3 como moito. Como? Posiblemente 3 e medio. Marta e eu levamos 3 anos e medio. Sí, que coincidencia. Isto non pode estar pasando. A ver, estas cousas pasan. A xente enamórase, desenamórase, vidas que se xuntan, que se separan, son as cousas do amor. Queres falar dunha puta vez? Que cona é iso de que non estábamos ben? Moi ben non deberíades estar cando ela se liou comigo. Perdoa, pero non me gustan os tacos e acabas de responderme fatal. Oh, perdoa. Non quería ofenderte. Simplemente estaba intentando encaixar que a miña moza e a miña mellor amiga están namoradas. E a miña moza marcha de casa. Iso tamén. Iso tamén que? Que queríamos falar contigo diso. Diso de que? O piso no que estades atopou no Marta cando vos fostes vivir xuntas, así que Así que que? pensamos que sería moito mellor para ti, moito máis cómodo que buscaras outro sitio máis pequeno. Me cago na miña puta vida. Xa estamos outra vez coas palabras ordinarias, o sei non che digo nada. Pero por que te vas? Non tiñas tantas ganas de ver a vida de Adel? Que? Ai, nin que fora para tanto.